da Chiti? Sí, Óscar Souto Rodríguez, candidato á alcaldía por UCI en Ponteceso, polo Partido dos Veciños. Estamos en Lestimoño, vámonos a chegar ao campo de fútbol para que vexades que non hai aparcamento. O día que hai un partido aquí non hai onde meter os coches. Isto é un problema que temos xa fai moito tempo, fan falta aparcamentos municipales, é unha cousa que levo dicindo xa durante meses. Que queda moito bonito. Sí, se vos fixades, pois a xente fai peripecias aquí para aparcar, os coches están aquí moi mal aparcados, preto na propia carretera, se vedes están metidos na carretera, que perfectamente pode haber un accidente, hai coches en doble fila. Aquí xa non, a policía local evidentemente non multa porque xa sabe que non hai onde aparcar. Hai xente que foi a aparcar alá aos tanatorios e se coincide, por exemplo, un partido de fútbol por exemplo, cun velatorio, pois xa habrá que ir a aparcar a non sei, a Tella ou non sei a donde. Isto é un problema. O problema dos aparcamentos é un problema grave que hai que solucionar. Hai que solucionar urgentemente, señor alcalde, urgentemente.